De que foi insultante e eu non padezo hepatitis C, pero se a chego a padecer, estaría escandalizada da súa intervención. Primeiro, decir que a oposición está utilizando unha de forma demagóxica e mezquina este problema é unha indecencia política, señor conselleiro, porque en este Parlamento a oposición truxo máis dunha iniciativa para que se lle deran esos medicamentos aos seus pacientes e vostedes, o Partido Popular, votou en contra de darlles esa medicación. Polo tanto, mezquino, a demagoxia mezquina, foi votar en contra e vir agora a contarnos aquí de que se lle daba a todos, cando vostedes o sabían. Tamén intenta vostede decir que a oposición está atacando a sanidade pública. A oposición está defendendo a sanidade pública e defendendo o dereito de todos os galegos e galegas a ser tratados na sanidade pública, cousa que vostedes lles denegan con esa maravillosa lei, por exemplo, de garantías, que os mandan a privada que os atendan. E, xa por non decir, de manipular os mortos. Vostedes son os que manipulan indecentemente a enfermedade, a pobreza e a desgracia e a desigualdade. Vostedes son o problema deste país. E, xa para colmo, intenta vostede facer aí unha ligazón entre enfermos de hepatitis C e enfermos de VIH, dicindo que van moi ligados. Mentira, a maioría dos enfermos con hepatitis C non teñen VIH, ainda que sí, a maioría dos pacientes de VIH teñen hepatitis C, pero vostede mezcla todo nunha caixa de Pandora maravillosa e dende logo non digna de un profesional da medicina. En canto a denuncia e ao que hai no xulgado por prevaricación contra Félix Ruibal, o que vostedes o premiaron dándolle a responsabilidade da área sanitaria de Vigo polo ben que o fixo durante toda a súa carreira, é un premio, así nos vai na área sanitaria de Vigo cos nomeamentos que vostedes van, e coa responsable tamén da farmacia Carolina González, investigados por prevaricación e por negar ou dilatar a medicación aos pacientes coa consecuencia de morte. Eso é o que di a Fiscalía. A súa vez, a Fiscalía indica imprudencia profesional grave pola morte de pacientes en os anos 2014 e 2015. Non falamos do 2010, nin do 2012, nin de toda esa película que nos viu a cantar vostede aquí. Falamos de pacientes que morren despois de vir a este Parlamento a reclamar que se lles dera medicación. Estamos falando desos pacientes. Trátanse de 6 pacientes os que se negou ou retrasou o tratamiento, pese a telo solicitado repetidamente polos seus médicos, advirtindo da urxencia e a que todos cumplían os requisitos do protocolo establecido polo propio goberno mentre se negociaba un acordo coas empresas farmacéuticas para a súa universalización. Entre as actuacións denunciadas pola Fiscalía figura o establecemento de mecanismos de contratación e financiamento da medicación, eludindo dar unha resposta ás peticións formuladas polos facultativos. E hai que decir que hai ata 800 facultativos que reclamaron medicación para os pacientes e que tuveron que insistir varias veces, pero non me diga que non, porque hai incluso correos electrónicos, saldrán todo cando salga o suicio. O Ministerio Público sostén que hai informes médicos nos que foron modificadas as datas de solicitude dos fármacos para simular tempo de espera menores. Eso xa é un delito da propia Administración. Si é certo que a Administración modificou as datas das peticións médicas para reducir o tempo de espera, dende logo debería dimitir todo o goberno, porque é un atentado contra a vida. Cando os médicos empezaron a prescribir os novos tratamentos, a Xunta impuso ás persoas enfermas de hepatitis C un circuito para obter o bo visto da súa dispensación. As prescripcións dos especialistas tiñan que ser aprobadas non só pola Comisión de Farmacia, sino tamén pola Comisión Autonómica Central de Farmacia Terapéutica. Os pacientes víronse sometidos en angustiosa espera, sen prazos establecidos, e o Sergas impuse atrasos deliberados e denegou tratamento a persoas que cumplían os requisitos. 7 meses de atraso con respecto ao Estado, 7 meses máis tarde que o resto do Estado recibiron os pacientes galegos o seu tratamento. E todo isto polo prezo. O prezo era tan caro que para a Xunta de Galiza, para o Partido Popular, era máis barato deixar morrer as persoas. E polo tanto negaron esa medicación. E ao final o custe non era tanto, 13.000 euros por paciente.
Pero vostedes cambiaron vidas por euros, vidas polo interese das farmacéuticas. Para os hepatólogos e as persoas afectadas é importante resaltar o prezo, xa que o ministro de Facenda, Montoro, achacou parte do incremento do déficit do Estado o tratamento da hepatite C. Unha auténtica sinvergoncería. A ninguén se lle ocurriría decir en unha sede parlamentar que vai mal o déficit por culpa dos enfermos de cancro, dos enfermos de hepatitis D. Non é culpa da enfermedade, que vostedes tratan os dereitos como caridade. A saúde é un dereito, polo tanto non pode ser utilizada para justificar un déficit que desde logo non ven por aí. Por eso, pero non se lle ocorreu ao ministro que a verdadeira responsable do custe desta medicación é dos laboratorios farmacéuticos. Si o fai a Organización Médica Colexial, que acusa os laboratorios farmacéuticos de fixar prezos abusivos, codiciosos e inxustos. E se a sociedade libre sufriu este abandono da administración, non queremos nin pensar o que está ocurrindo en institucións penitenciarias. Calcúlase que un 22% da poboación reclusa está afectada. Isto é máis de 16.000 persoas entre as 65.000 internas nas cárceres do Estado. Un xuíz de Valladolid sentenciou que é Interior quen debe de dar ese tratamento ás persoas ingresadas en institucións penitenciarias, pero recurriu ao Estado ante o Tribunal Superior. Un auténtico escándalo, negociando, trapicheando a ver quen paga mentras morren os pacientes. Eso ocurriu nas institucións penitenciarias. E son persoas, igual que as que están libres, son persoas con todos os seus dereitos humanos, de seu dereito á saúde. Polo tanto, dende logo, un auténtico atentado contra estas persoas. Pero en esa mentalidade de apoio ás grandes farmacéuticas, de castigo aos pacientes, de considerar a enfermedade como un gasto innecesario, non sei se non lle dan importancia a salvar vidas, a reducir o sufrimento das persoas, siguen políticas contrarias ao que se siguen no mundo avanzado. Así, Estados Unidos, por exemplo, aconsella realizar a proba da hepatite C a todas as persoas que puderon ter contacto co sistema sanitario antes de que se identificara o virus e se implantaran as medidas para verificar as transfusións. Todos os estudios indican que se trata dunha opción para forrar custes ao sistema, xa que eliminar o virus se reduce a progresión da infección, a cirrose e o carcinoma, co que se salvan vidas, ademais de forrar o custe sanitario a medio e longo prazo e un gran sufrimento aos pacientes e as súas familias. Ademais, este gasto é só un plan de choque, porque según avance, haberá menos casos de hepatite C, e máis esta medicación dá posibilidade de erradicar prácticamente a enfermedade do noso país. Tan só o descubrimento do virus, que permitiu asegurar as transfusións seguras e outras prácticas médicas, conseguiron que os novos diagnósticos teñan baixado a mitade entre 2000 e 2013, pasándose de 13,6 a 6,1 casos por 100.000 habitantes. Só a poder controlar as transfusións. Imaginémonos se somos capaces de curar e de matar o virus, como di vostede. Evidentemente, vostedes defenden a actuación da Xunta ata tal punto que o presidente da Xunta di que esa denuncia só afecta a dos ou tres pacientes. Indecente. Indecente. Simplemente con que afecte a un paciente xa é, dende logo, importante, porque é a vida dunha persoa. Eludiu así a súa responsabilidade, rexeitando cos recortes e austeridade implantadas sexan os responsables. Quedou demostrado, pois, que a austeridade mata. Quedou demostrado que o gran logo de Feijóo, o cumprimento do déficit, levou a un enorme déficit en sanidade con tremendas consecuencias. Señora Almuíña, vostede tamén declarou que os dous altos cargos que están acusados de prevaricación e homicidio fixeron o traballo como tiña que facelo, co cal entendo que vostede é tamén tal culpable como eles. Polo tanto, non é de extrañar que se podan sumar novos cargos e novos delitos a este caso, como por exemplo a exconselleira Rocío Mosquera, responsable da consellería nese momento. Pero tamén deberían de estar imputados todos e cada un dos diputados e diputadas do Partido Popular que son tamén responsables desas mortes. Porque, se non recordan, o día 11 de febreiro de 2015, vostedes expulsaron as persoas enfermas da hepatitis C que estaban aquí reclamando a súa medicación.
reclamándolle ao goberno que activara os mecanismos para recibir esa medicación antes de que morreran. E se vostedes o recordan, o día anterior morrera unha paciente de Cangas sin recibir o tratamiento, recibiu tan última hora que non foi posible a súa curación. Cada vez que pulsan ese botón, vostedes condenan a xente a cousas. E en este momento, cando vostedes, o 11/2, pulsaron ese botón en contra de dar a medicación aos pacientes, estaban condenando a moitos desos pacientes a morte. Polo tanto, corresponsabilidade de todos, e eu espero que en algún momento se derimen tamén as responsabilidades políticas. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señora Solla.